A cultura volverá a encher as rúas da cidade esta tempada. O vindeiro luns arranca unha nova edición do Lugo Cultural coa actuación da soprano Mercedes Gancedo. Unha iniciativa levada adiante a 3 bandas por Universidade, Concello e Deputación. Desde hai 20 anos, cuxo obxectivo é achegar os estudantes á vida cultural lucense e fomentar espazos de creación. Este ano, lanzando un pouco o eslogan de que pretendemos que ningún estudante nin lucense quede na casa por falta de unha actividade cultural ou de lecer. Vamos a programar, efectivamente, máis de 60 actividades, incluen música, danza, teatro, cine, fotografía, videocreación, tamén encontros con artistas. Entre os eventos máis significativos estarán a presentación do novo disco de Susana Seivane, as noites na Domus, o Festival de Teatro Universitario ou un certame de creación artística. Este ano tamén haberá novidades. O proxecto Eslabón, que sirve para ser vínculo de unión e un punto importante para atraer ao público que está nos institutos de toda a provincia, é dicir, público que nun momento futuro serán posibles estudantes universitarios. De aí que consideremos moi importante esta nova aportación ao Lugo Cultural. A pasada edición desenvolvéronse máis de 100 actividades nas que participaron 6.000 persoas residentes en Lugo e tamén chegadas desde toda a provincia. Son tamén as que fan achegar os universitarios á cidade e a cidade os e as universitarias, para que nos coñezan a cidade, coñezan a nosa vida cotiá, coñezan a nosa gastronomía, coñezan toda a parte artística, cultural, histórica que ten o Concello de Lugo. O Lugo Cultural rematará o 27 de maio cun concerto de Iria Fernández Silva na Casa do Saber.